continuamos coa actuación dos alumnos e alumnas de segundo, que nos van a representar a obra de teatro dos 4 cascarolos de Marilar Aleixandre. Un forte aplauso para... Había unha vez 4 cascarolos, 4 caracoliños que eran irmáns e vivían nunha cidade de chuvia, pedra e fortes trevoadas. Eu son o máis bello e máis grande dos 4 e a miña cuncha hinchase como un balón de fútbol. ¡Hala, que exagerado! Posúo uns corniños onde van os meus superollos e así podo explorar o infinito. Infinito? ¡Hala, que exagerado! Eu son o segundo, e coa miña cuncha rosada son o caracol máis bonitiño do mundo. ¡Hala, que exagerado! Son o que teño mellor olfato para unir e saber por que sitios teño que buscar comida e plantas máis sabrosas. Eu son o terceiro. A miña cuncha ten riscas amarelas e negras. Son o caracol máis moderno do mundo mundial. Teño tan bo oído que son o encargado de dar a voz de alarma cando alguén quere merendar caracols. Eu son o máis pequecho e cos meus conos comprados os leches por aí pasamos son os cuadros para nosos polliños grandes. Cascarolo, Carola, Arolo e Golo vivían nun parque na Alameda, nas baiceiras dun grande loengo e unha árbore fermosísima. Eran moi felices ali, ata que un día... A ver, Manolo, xa que os veciños protestan tanto por empocar os zapatos coa lama, ti sabes que é moi importante telos contentiños. O que hai que facer é cubrir todos os camiños do parque con lousas de pera, quitamos toda a erva, cubrimos todo o cemento e listo. ¡Sí, alcalde! Escoitastes? Imos quedar sen erva! E sen lugar para botarnos entre as raíces. Pois non nos queda outra que marchar do parque e buscar outra nova casa. Así que unha mañancina despedíronse do loengo e emprenderon o camiño. Irei diante porque soy o máis grande e así de pronto vos posee algún perigo. Buah, cantos animais feroces hai aí abaixo! E van a toda velocidade. Cos meus superollos vexo puciños de tiburóns. Sí, son tiburóns. Como van ser tiburóns? Non ves que cheiran a fume no sento? Como se perfecto, eu digo que son dragóns que botan fume pola... Mira, ven por onde botan o fume, Carolo. Iso de aí detrás non é a boca. En todo caso se tocu. Non son nin tiburóns nin dragóns, son automóviles. Oio o zumbido desos motores. Coches, candias, dragóns, tanto que o problema é que temos que cruzar sin que nos naen. Como faremos? Pois tens razón, temos un problema. E agora que me fixo, vexo os humanos cruzar pola ponte sen que eses bichos os papen. Os caracols foron ata a ponte que non era nin máis nin menos que un paso de cebra. Puseronse a cruzar, pero... Ai, que os cascarolos non camiñan tan apurados como as persoas. Apurade, apurade, que nos esmagan. Temos moita sorte de chegar a este lado da cidade. Chornos e pedros do pipo dos humanos. Agora temos que seguir o camino por seguro ao parque, que sei que está ao outro lado da cidade. Imos.
Coidadiño, ves un animal feroz con pelos negros y con una boca grandísima. Agochados, ven pedanos con cuspe de lobo. Pois eres coito veo de lobo. Se puidese apalpalo diríamos el lobo unhas lampadas de luces vermellas. Non nos comas, lobo! Que lobo nin que cuartos. Como os vou comer se son unha máquina de limpar o lixo? Entón, que son esos pelos tan grandes que tes? Son as vaseiras para bater as rúas. E o cuspe de lobo que botas pola boca? É a auga con xarbón para limpar as rúas. E o veo de lobo é o ruido que fan os cepillos cando baten contra o chan. E esas luces vermellas? Son as lámpadas para avisar que vou pasando. Sei que queredes chegar ao parque. Subid a meu lume de barigua, senón tardaredes 3 ou 4 días en chegar. Os caracois subironse a máquina de limpar as rúas e levounos até o parque. Grazas, limpalizos, aquí viviremos a partir de agora. De nada, cascarolo. Os caracois entraron no parque e contentos fixeron unha nova casa entre as raíces dun carballo, mentras de novo unha treboada volvía a aparecer. E agora, queredes escoitar unha treboada? Pois pechade os ollos e escoitade, escoitade.